Os cadetes dese de, de Chantada trouxeron un punto da súa visita a casa do Arrabaldo. Os locais fixeronse fortes nun campo pequeno e os de Dani tiveron que traballar a Rio contra un rival algo distinto da primeira fase. Comenzado o encontro, sabimos que o equipo rival que xa nos enfrontáramos a ele na primeira fase, pois eh, tamén se apreciaba unha certa melloría pois, no seu xogo. Así foi que na primeira parte pois, eh, puxenos as cousas complicadas, a verdade é que non, non houve un dominador claro, eh, moitas ocasións, eh, salvo errores do, dos dous equipos que intentábamos aproveitar. eh, bueno, pois pues a, na segunda metade pois pues, eh, salimos un poquinho, ao mellor, un, damos un maixón no, no nivel de concentración. Eso provocou que, bueno, o rival, pois, pues, eh, metera dous goles, pois, pues, en 3-4 minutos, e se nos puxera, pois, pues, o partido bastante complicado, non? Primeira a verdade que era pois unha acción na que parecía fora de xogo, e, bueno, pois eh, eh, pois así non o sinalou o árbitro. E bueno, pois o segundo foi tras unha serie de rexeites na área, non? Na segunda metade o equipo mellorou axudado polos cambios do míster. Empezaron a chegar as ocasións pola nosa parte. E bueno, pois eh froito dese dominio, pois dous accións a balón parado. Eh foron rematadas por Raúl e bueno, pois conseguimos empatar. Eh, a partir de aí, pues, quedando 15 minutinhos ainda de partido, a verdade é que xa o dominio era claro pola nosa parte, atuamos pues, eh, tres, 4 ocasións pues, bastante claras para incluso levarnos o partido, e creo que non pasaría nada por eso, a verdade. Eh, non nos conseguimos aproveitar, e, bueno, pues, o resultado foi de empate, e, bueno, visto como se puxeron en contra no, no principio da, primera, da segunda metade, pues, non é de todo malo, non? Despois de dúas xornadas, os cadetes ocupan a primeira praza, que é a meta que perseguen esta fase. Obviamente, conseguir o objetivo pois, é moi importante para nós. E, eh, bueno, pois, eh, mentre estemos aí durante toda a competición, pois, eh, temos traballo ganado. Non? Eh, obviamente, pois, a diferencia agora mesmo non é, é nula, non? porque o segundo e o terceiro clasificado teñen unhos puntos que a nós pero bueno, pois eh, ir á casa dun rival pois eh, dos que pensamos que vai ser pois eh, dos máis eh, fortes da no noso grupo, pois eh, empatar pois de, non é de, como digo todo malo, non? Hai que certificar ese empate, ese bon empate da semana pasada aquí esta semana contra o, contra o Arenteiro, que tamén ten mesmos puntos ca, ca nós, o que decía antes, e eh, bueno, pois, eh, sí que nos eh, daría daría un impulso, non? Na tabla.